Sei que hai un tolo moi dentro de mí, toleame sempre. O levo a rastras os días as noites, el nunca obedece. Benvidos e benvidas todos e todos ao programa número 5 de Entre Tema e Tema, que é un proxecto, como sempre, locutado por min e por Martín e coa axuda de Eva na parte máis técnica, hoxe tamén do noso invitado e de xente menos con caras menos visibles. Hoxe está con nós presentando o último traballo do grupo, un invitado moi especial, e que temos aquí a Eladio, de Eladio Seres Queridos. Un aplauso para Eladio. Grazas, boas tardes. O disco está cheo de colaboracións con xente bastante top da industria. Como surxiron estas colaboracións? En realidade eran todos amigos. En realidade, quero dicir que non foi a típica cousa tampouco así de que este concertado, que sexa o que agora se di un fit, non? Vamos a apoiarnos entre nós e tal. Eran xente coa que tiñamos compartido escenario, vivencias, festivais, mogollón de cousas, todos eles. Quizá iso que menos, hubo algún que sí que o pillamos un pouco así a la caída, que foi de Pedro. O resto, quero dicir, Amaral estaba clarísimo dende hai anos e anos que un día íbamos a cantar Non quero perderte con ela. Eso, dende que a canción saiu en 2008, xa chamou a oficina que lle gustaba moito esa canción e que algún día cantaríamos. Vega sempre colaboramos con ela, sempre xa tivemos concertos xuntos, colaboracións. De Pedro sí que foi un que pillamos aí, que estaba por aquí, algunha vez faláramos con el, pero tampouco tiñamos aí colaborado moito. E logo Fillas de Casandra sí que as coñecíamos, pero sí que eso era como decir, necesitamos aí xente nova, que non coñeza tanto a canción, que non a teña tan sobada, non? Que lle meta má a canción un pouco con cousas modernas. Pero quero dicir que eran todas moi naturales, non era nada ideado. De feito, sí que houve outra xente super importante no grupo que por lo que sexa non puido estar, como Soel ou que sei, Pablo Lesuit. Hai un montón de xente que tamén colaborou con nos bastante. Ari Magritte, que non están, quero dicir, bueno. Todo estaba un pouco alrededor de Amaral. Destacarías algunha persoa coa que houbera che gustado colaborar pero que non se pudo? Claro, ostra, a min sempre tiña o soño de colaborar con algo así, un soño posible, con Pablo Milanés, porque sempre me gustou moitísimo, dende que era neno. Xa era imposible, claro. Emilio Cao, colaboramos con él, pero tamén xa era imposible. Luz Casal, eu fixen cancións para Luz Casal, estivemos tamén tanteando aí, pero en xeral, a ver, a min un dos meus soños sempre foi o que che dicía Pablo Milanés, Emilio Cao, que foi algo que conseguimos, que pudemos facer, ou seja que a ese nivel super satisfeito. A importancia de que este Amaral, non? Que era tamén como alguén que en canto sae nun vídeo en YouTube, pois sabes que va a ter moitísima repercusión. As cancións creo que resisten moi ben o paso de tempo, son cancións moi testadas que tocábamos moito, pero sen dúbida os invitados deronlle un brillo, un rollo total. Todos eles. Dentro do disco hai algunha canción que che gusta ou que te emociona especialmente e algunha que todo o contrario que xa tes quemada? Odias. Non, é imposible. Eu non podo, o sea, se algunha non me gustara sería imposible que a tocara. O que atéis así máis cansada de... Teño feito cancións que non me gustan, pero ninguén sabe cales son, están enterradas metros baixo terra, non? Pero todas estas de feito había un problema que era como que non tiñamos moito tempo para xa non temos moito tempo para ensayar, pero tampouco tiñamos
as colaboracións facíanse ali en media hora. Quero dicir, se non saían, non había outra. Entón, todas as cancións estaban super testadas. Eran cancións que sabíamos que soaban ben, que nos gustaban e que iban a sair a primeira. Non... tiven a historia tamén de decir, podería recuperar aquela canción tan bonita que tiña tal, decía, non, porque o mellor non sale. E todo o programa estaba feito, había que facer 3 tomas de cada canción e tiñan que sair, senón se abandonaban. Había posibilidade de que algunhas non, ao final non foran, pero sobre todo as dos invitados tiñan que sair como fora. Entón, eran cancións que levamos tocando toda a vida. Non quero perderte. Medidas desesperadas con De Pedro, eso podo tocar dormindo. Cando toco esas cancións miro para as mans e as mans están tocando solas. Non estou pensando, ahora ven esta frase ou ven, non. É como automático, porque non quero perderte, levo tocándola 25 anos. Pois unhas 2 veces por semana ou 3. É o máis, é como que salen solas completamente. E no directo hai algunha especial que... Sí, en directo hai algún, eso sí, é verdade. No directo gustame moito tocar as que poño ao final, porque xa estou máis relaxado, e aparte aí improvisamos máis. Con el corazón en la mano, por exemplo, unha canción na que pode pasar calquer cousa, é super divertido tocala. Medidas desesperadas tamén é como que moi agradecida, están ustedes unidos. Son cancións que sempre funcionan, de calquer maneira, sempre sonan ben. E teñen como intensidade. Gústame. Ahora recuperei un pouco, estive moitos anos tocando a guitarra acústica, e hai como 6 ou 7 empecé a tocar. Encontrei un híbrido que é as guitarras eléctricas pero antiguas, que teñen moita dinámica, non teñen ese sonido tan estático, tan como que se tocas forte, sonan forte, se tocas despacio, sonan despacio, e aí recuperei o gozo de tocar a guitarra, moitísimo. Na pandemia, sempre digo, aprendín a tocar a guitarra. Eu creo que antes facía sempre o mesmo, non ensaiaba, por exemplo, tocaba con unha guitarra, ensaiaba con outra, descuidaba un pouco iso. A partir da pandemia, como había moito tempo, tiña os ensaios grabados por pistas, entón muteaba a miña parte e todos os días a tocaba. E aí aprendín, ostra, podo facer isto, ostra, podo non improvisar isto e fixar algo, podo tal. E aprendín un pouco a tocar. Creo que aprendí moitísimo a tocar a guitarra hai só 5 ou 6 anos. E agora, en cuanto á parte máis visual do proxecto, como surdiu a idea de facer o vídeo de El Tiempo Futuro tal e como está feito? Claro, a verdade, non tive nada que ver nesa idea. Eu, nese momento, que foi cando saiu ese vídeo, que tanto é o vídeo máis viral que temos, non? Que sale Vigo e tal. Eu non tiña ni idea de que iba a ser así ese vídeo. E de repente creo foi Alberto Bamonde ensinoume esa técnica que hai, tilt shifts, chama, non? Que parece de plastilina, tes que ahora xa se ven bastantes vídeos, daquela era bastante novedoso, do ano 2011. Claro, eu cando vin aquelo dixen, ostras, sacalo rápido, tío, porque calquer outro vai a copiar este efecto, é moi chamativo. E logo eu era moi consciente de que El Tiempo Futuro con ese vídeo iba a ter un factor aí de chantaxe emocional tremendo, porque era Vigo, e todo o mundo iba a decir, que bonito, sale Vigo, tal. O sea, eso estaba clarísimo. Sabíamos que iba a chegar moi rápido os 50.000 ou 60.000 en canto tivera que pasar esa fronteira do chantaxe emocional, pois xa quedaría aí. Pero bueno, a verdade é que sigue sendo, creo que ten casi 1 millón de visitas, é o noso tema máis con máis reproduccións, máis que non quero perderte. Pero a verdade é que non tiña nin idea.
E ainda ahora o miro o vexo máis como unha obra de vídeo. Creo que todo o mérito ten Alberto, que fixo o vídeo, a idea e tal. Eu non tiña... En outros vídeos si aportei ideas, pero nese momento eu deixaba facer. A verdade é que funcionou. Estuvo moi ben. O vídeo ten algunha relación co que di a canción ou do que trata a canción? A verdade, en principio, está claro que houve unha frase que era de aquí nunca nieva, aquí solo llueve, bajo la lluvia crecen más fuertes, que en realidad é aí un pouco ao final do proceso de composición. Esa frase é a que afixo Viguesa a canción, ou Viguesa, ou digamos de cidade portuaria do norte da península, algo así, non? Como que eso foi o que afixo Viguesa. Se non fora por iso, a canción do que fala é de ter ilusión, sempre ter ilusión. Eu recordo que bajo la lluvia creceu máis fuerte, e que a primeira frase era aquí nunca nieva, aquí solo llueve, yo sé que tú esperas al año que viene. Eso era porque un día, creo que foi como en 2010, nevou un pouquiño solo ali, caeron unhas folerpas, uns copos aí na Praza de España, caeron unhas poucas. As miñas fillas, que eran unha tiña 2 anos, outra nada, dixen, venir a ver, isto é a neve, tal, e tumba. Pero claro, non quedou en nada, non cuajou, tal. Entón dixen, bueno, tranquilas, seguro que agora, para o ano que ven, neva, non? Pensei, que bonito é que para nós a neve sexa algo tan máxico, non? Que se nevara todos os anos durante 2 meses, diríamos, buah, puta mierda de nieve, non sei. Pero como que o bonito é tamén sempre esperalo. Eso o trasladaba tamén a unha carreira artística ou de calquer carácter. Quer dicir, o interesante, o que realmente te mantén é pensar que o ano que ven vai ser mellor. Pois para o ano vamos a sacar un disco, ou para o ano vamos a tocar en tal sitio e tal. Eso é importante, moito máis que tocar nese sitio. De feito, cumplir os obxectivos é o que normalmente destrúe un grupo. O que nunca destrúe un grupo é ter obxectivos. O ano que ven. Por outro lado, ter que convencer a todo o meu entorno, non? A confiar en mí, tal, ainda queda, ainda chegaremos, o ano que ven será o ano que tal. Era diso do que falaba a canción, máis que nada. Cales son os obxectivos do ano que ven de Eladio Seres De 2020, bueno, deste, queres dicir? O deste, claro, Sí. claro, Normalmente o gran rollo era o 2025, porque era decir, bueno, se sale isto, pois algunha xente nos descubrirá, poderemos ir outra vez a tocar fora e a ver a máis xente e tal. Pero normalmente sempre nos pasou o ano, temos un ritmo moi lento, como que sacamos un disco e as cousas empezan a notar no seguinte ou incluso 2 anos despois. Sempre é moi lento o noso rollo, non sei por qué. Ahora mesmo guai, porque estamos tocando e noto que hai algo así como que creceu un pouquiño, hai máis xente, como que cantan as cancións de pé a pá, era algo que non antes era moito máis difícil, sobre todo fora de Galicia, era como impensable. E agora incluso como que dou os 2 acordes do comenzo e parece que diga, a xente recoñece e tal. Disfrutar, chegar ao 2027 tal como está o mundo, pois xa é bastante, vamos, creo que é suficiente. Eladio e os Seres Queridos é unha banda cunha larga trayectoria, 20 anos xa. En que momento da vosa historia crees que estáis? Como definiríais a vosa situación actual? É como... Eu chamolle bola extra, sempre digo, isto é unha bola extra, quero dicir, o natural sería que hai como 5 ou 6 anos xa hubiera desaparecido. Eso sería un pouco natural. Pero de repente... como que por algunha razón, creo que son
É un pouco chulería eso, pero creo que son as cancións. Creo que as cancións resisten moi ben o tempo. De feito, un concerto noso, hai moitas diferencias con un concerto de hai 20 anos, pero a mellor hai 6 ou 7 cancións que están igual. Entón, supoño que por iso, no momento que estamos, e agora, como vamos a facer outro disco? Esa é a gran dúbida que teño agora. Eu teño cancións, sigo facendo cancións en casa, pero digo, agora este disco, o anterior, era un disco como diría eu, con cancións, como dicía antes, testadas, claramente. Eran grandes éxitos, non? Ahora como facer cancións novas, xa como moi con todo que as tendencias musicais, todo iso, onde vai xa, non? Como que a medida que íbamos pasando o tempo, veíamos avanzar outros grupos, outras tendencias, e nós de repente empezábamos a ser un grupo como pasamos creo que en 2008, cando saiu o primeiro disco, éramos un grupo super moderno, e de repente como casi un rollo hipster super, e de repente 10 anos despois ou 15 xa éramos como ese grupo de señores mayores que como de repente en 15 anos son moitos anos para un grupo 20, vamos, creo que antinatural casi. Vivimos un pouco incluso da nostalgia. Eu noto que mogollón de xente, eu a veces vou a tocar a casas porque me din pagan ben, e me din ven a tocar porque eu coñecín a meu marido cunha canción túa, ou ele estaba en outro país e eu lle mandaba a túa canción, entón eu só cumpleanos e quero que veñas e toques esa canción. O sea, xa a veces vivo de eso, quero dicir, como de explotar eso un pouco. Non estou ofrecendo un sonido novo, non sei, unha revolución musical de ninguna. É como, en ese sentido, somos unha especie de eterna xoven promesa, vieja gloria, non sei, unha cousa rarísima que non sei definir. E a hora de sacar un disco é como o que teño que facer é o que relaxarme e facer o que me dé a gana. É que sempre o que funciona. Eso que intentarei facer. Improvisación ante todo. Sí, o sea, que é malísimo facer un disco e pensar, vou non facer, non o fagas moi lento, porque senón eso é o peor que podes facer, porque entonces ou quero complacer a non sei que o que vai a sacar meu disco. A él gustalle as flautas, voulle meter moitas flautas, eso é horrible. O que tens que facer o que che dé a gana, incluso chegar ali que o tipo diga non me gusta e ti, eso é que estás no camiño correcto, seguro. Ao longo da vosa traxectoria, que crees que é do que máis orgulloso te sintes de haber conseguido co grupo? O que contaba antes, que veña alguén e te diga coñecín a meu marido escoitando España a las 8, eso sí, eso me encanta. Ver o mellor teme pasado ver nun colexio que canta unha canción. Onte mirei un libro de texto que saiu unha canción, no? Esas quedar un pouco así no patrimonio. É o que máis sí. Eso que máis orgulloso me sinto sempre, que alguén faga referencia a unha canción túa outra historia. Eso me encanta, que de repente, como di a canción, eso digo, isto. Sempre presumo moito de ter feito cancións para outra xente, cosas, bueno, son cousas así como para presumir. Claro, non me acordo, sei que teño algunha,
Facer unha canción para Luz Casal, por exemplo, cando iba a Francia me aprendía esa frase. Decía, je suis le chanteur de Pepe Lucas, porque sabía que ali era famoso. E decía, bueno, mellor nunha conversación o podo soltar, sabes? Era como, ¡puc!, o top. Todo demais que llevas a contar. Que toquei con Oasis, que toquei en Castrelos 4 veces, que toquei, eu que sei. Iso todo son recortes de período, non quedan nada. Polo contrario, hai algo do que te arrepintes de non haber feito cos seres queridos nos anos que levades tocando? Non é que me arrepinta, sei Ou que che gustaría... cometimos algúns errores, pero bueno, supoño que era porque éramos que seguín consellos que non debería seguir. Eso facemos todos, pero é porque un pouco non sabes, o mellor a toro pasado tamén é moi fácil dicir, se equivocaban conmigo nesto. Bueno, o mellor si, o mellor o facías ti e me facías un Cristo moito peor. O sea, que en realidade non. Os discos en xeral, como te dicía, hai algunha canción, algún sitio que non, que por exemplo, que creo que quedou que non representa o que quería, unha cousa así, pero moi poucas. Realmente asumo perfectamente toda a discografía. Teño cousas de antes dos seres queridos, sí que teño cousas que, que se hubiera aquí un botón así que os borrara, haría pom, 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 inmediatamente, que os borrara da historia. Nada que se poida contar de eso, non? Quero dicir, sí, en xeral, bueno, tive un grupo antes chamada Medusa que tiña cousas bastante guais, tiven outros nos que era guitarrista, non era tanto cantante. Tiven un grupo no que eu cantei a finales dos 90 en inglés macarrónico, o sea, macarrónico non, inglés daquel que cantábamos os grupos daquela, prácticamente guachi guachi, pa. E tiña un éxito enorme, moi boas críticas, era increíble. Estaba dicindo, non, o sea, non podía seguir nese rollo. E de feito puxeron a caldo cando dixía aquel grupo, empecé a cantar en castelán todos, te vendiste al infierno, e joder, que non podo cantar en un idioma que non sei. Que é difícil cantar un idioma no que xa non que o fales ben ou mal, se non soñas en ese idioma é difícil xa facer unha canción en ese idioma. Estamos máis ou menos na metade. Entón, si che parece, facemos si queres presentar máis ou menos o que vas tocar. Sí, creo que vou a facer El Norte, que é o primeiro single deste disco. Pasa de largo un cartel, los nombres de destinos que quiso conocer. Van al olvido más cruel, la nube de unos datos espuma en un roncel. Dejan en blanco el papel. Deja llueva cada curva, cada pena. Perdón que las entierra. Deja que por cada crónica y leyenda, por cada luz que un rastro deja, pasa por su mente, cruzando los sembrados, cantando en las escuelas, pasan los recuerdos de vidas ajenas. Dice que no tiene desvelos, todo lo que quiere es dormitar un rato.
desde Albacete a Teruel, se encierra sin recato debajo de la piel. Ríe como un cascabel, sueña que vuela sobre cerros y arboledas, hacia el norte, hacia su tierra. Sueña que vuela, sueña que vuela. Versión cortita. Vamos con casa así directamente. Viviendo con miedo no sirve de nada. Si tienes más tiempo, más miedo que pasa. Viviendo con miedo se quiere a las máquinas, se reza a los santos o a las matemáticas. Se entierran los sueños, se pasan las páginas. Los muertos de miedo se quedan en casa y dejan afuera las voces, las caras. Y muertos de miedo a solas se amarán, rezando a los santos o a las matemáticas que entierran sus sueños. Pasar. Se guarda el silencio y las formas clásicas, se guarda el dinero para historias trágicas. Si aún no sucedieron, las puedes imaginar. Con ellas y el miedo te haces tus prácticas, entierras tus sueños, pasa. Viviendo con miedo no sirve de nada. Se reza a los santos o a las matemáticas. Imos seguir agora falando de momentos en concreto da historia de Eladio e os seres queridos. Queríamos preguntar se hai algún concerto de calquer momento do vosso grupo que recordes de este foi o mellor concerto que demos. Claro, ahora penso e sempre digo, pois os últimos. Hombre, o de García Barbón estuvo guai.
Era como, podían fallar moitísimas cousas, pero estuvo guai. Foi da verdade, foi o concerto no que máis presupuesto tivemos na vida, non? E eso é super importante. Eu sempre desprezaba eso un pouco, bueno, as luces e tal, decía, bueno, nada, importante a maxia, non sei. Pero por exemplo, nese concerto tivemos unha xente un pouco encargada da escenografía, de ambientación. Por exemplo, nunca fun con un tipo que levaran as luces todo apuntado, esta canción acaba así, ten este parón e tal. E todo iso fixo que funcionara moi ben. O cuarteto de cuerda, eso é unha beleza. Entón, ese, sin dúbida, é o concerto máis importante. Por outro lado, un concerto era un pouco concerto para teatro. Viña moita xente. Eu estaba super nervioso pensando, ven xente que amigas da miña suegra, sabes? Que dices, ostra, pode ser peligrosísimo cagada de alguna maneira, dicir unha tontería, que eu son moi típico en mí, dicir unha tontería, quedar mal e tal, meter a pata hasta o fondo e dicir, eso quedará aí para toda a vida. Entón, estaba como intentando non dicir ninguna tontería, que todo fora pum, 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 e a verdade é que foi moi ben, que sonou precioso, tiñamos un equipo técnico brutal. Eso foi importante. Logo hubo moitos concertos que eu recordo como increíble, maravilloso e tal, pero que son como... Ao mellor non foi todo o concerto, foi unha canción que saiu aquel día naquel sitio, tal, algún momento así, sí que estás toda a vida loitando por repetir eses momentos. A verdade é que pasan 2 ou 3 veces cada 5 ou 6 anos. E pouquísimas veces as cousas son máxicas e perfectas, pero, bueno, hai trazas por aí e tal, e de repente hai un día que sí que tocar sempre é gozoso, normalmente, un placer, tal, pero o éxtasis así, eso que persiguen todos os músicos, non? A ver se ese día, por que aquel día eran as tantas e a xente volveuse tola. Eu recordo sitios así, concertos na casa de arriba, por exemplo, para 20 persoas, recordo momentos de decir, ostra, isto foi máxico e tal, pero os levo a vento. Fai pouco do voso gran concerto no Teatro A Fundación. Que se sinte haber podido reunir a un tan grande audiencia e a todos os invitados que veron como convidados? Non pensei en nada diso. Eu dixen, non vou a pensar en nada diso. E xa está. Vou a pensar que un concerto no igual e xa está. Porque senón me iba a meter presión. Mogollón de presión. Ni siquiera estaba nervioso en ese sentido. Estaba nervioso no que te dicía antes, de que sabía que iba a vir xente que mellor non me vira nunca, ou que te vira unha vez en YouTube, ¿no? Que ten unha imaxe de ti aí e tal. Eso era o que... Pero procurei non emocionarme moito, que non... Eu creo que a xente non paga para ver un tío emocionado, pagan para emocionarse. Entonces non quería estar en ese punto, non quería... O que fixen é darlle voltas, traballalo, fixemos unhas probas de sonido largas, con moito... Entón, eso era o que estaba moi metido neso. Durante toda a semana anterior tive mareos e cousas rarísimas, que era porque estaba como tan concentrado, pero ao mesmo tempo non parecía para nada que estivera tenso, pero sí que era como que pensaba, iba na bicicleta á playa e pensaba, vai despacio, a ver se vas a caer, te vas a romper unha man, e se vai todo, sabes? Iba o baixista na moto, non vayas en moto, tío, por favor. Estaba en clase e decía, levad de mascarilla, a ver se vos vai a pegar un algo. Estaba pensando todo o rato neso. Cando rematou o concerto foi como, xa está, xa podemos
xa vos podes matar na moto, xa xa era así. Esa tensión foi o que Hai libertad. foi tremendo, pero sí. Como foi nese concerto incluso tocar coa túa filla con Gala? No... Joder, porque aparte Gala naceu en xaneiro de 2008 e o primeiro disco, o noso primeiro disco saiu en decembro de 2007. Entón é como a encarnación do grupo un pouco. Que naceu casi co primeiro disco. Foi moi bonito. Tamén na grabación foi moi bonito. O que pasaba é que eu tiña eu sempre os coros sempre nos facía Ari Magritte. Sempre facía os coros con ela. Pero de repente empecé a ter a man, non? Entón empezou a cantar ela máis os coros. E o que pasou tamén é que en medio do topuzle que era toda a grabación do disco, que era esta mañán hai que gravar 3 canciones, esta tarde hai que gravar 5, esta mañán 3, esta 5, era así. Tiña que tener elementos líberos, por exemplo, Andrés Cuña, que era o guitarrista, Gala, que era como, cando vos chame, tedes que vir. En unha hora tedes que estar aquí. Eso só podía facer con eles. E por iso cantou Gala. Para min, claro, a canción, ademais, La Bella Durmiente, joder, é unha canción super importante, era todo forzas telúricas aí. Madre mía, cando miro ese vídeo, bueno, sei o que significa para mí a canción e para moita xente do meu entorno e tal. Super importante, super bonito. Unha culminación, moi bonito. Planeáis facer pronto outro concerto desas dimensións? A verdade, claro, sabes o que pasa? Que nós sempre fomos un grupo de tocar bueno, tocábamos en festivales en verano, pero claro, eso, as 7, 8 da tarde, tal, non era tampouco, nunca éramos cabeza de cartel e tal. Pero logo sempre facíamos mogollón de clubs, sempre tocábamos en bares. Creo que é a nosa especialidade. Que pasa? Que despois de facer o de García Barbón, tamén decatámonos agora, cando vamos a tocar por aí, que a xente que nos ven a ver xa ten outra idade. Isto é inevitable, o que dicía antes, grupo de señores maiores. Entón, quizáis a próxima vez que toquemos en Vigo, ou se non é nun sitio así tal, eu sei que se tocamos na fábrica de chocolate, a metade dos que viñeron a tal me dicir, mira, tío, eu non podo ir porque ás 11 da noite teño que estar, sabes? Ou facemos sesión vermú ou teatro ás 7 da tarde, pero hai plans para facer algún... ao mellor, sí que sabes, me gustaría facer un concerto aquí con todo con figuras viguesas. Eso estaría guai. Facelo, xa fixemos algunha vez, temos moitos amigos en Vigo, non sei, moitísima xente coa que me gustaría tocar, con Pablo Lesuit, con Nico Pastoriza, con un montón de amigos que aparte polo meu traballo na fábrica, pues coñezo a todos, estou en contacto con eles sempre. Eso me encantaría. Hai moi boas voces con os irmáns Cuña, con un montón de xente que deberían de estar. Falando de festivais, como recibiches a noticia, ou si estabas traballando en el, ou non tanta noticia, pero de tocar este verán próximo no Portamérica? Realmente, home, nos esperamos que este ano fixeran festivales. Iremos a Sonorama Portamérica, home, para non significa moito. Foi un dos festivales no que máis tocamos. Sempre empezamos, eu creo que nas primeiras edicións, incluso cando se chamaba Cultura Quente, xa tocábamos ali, temos moitísimos amigos ali, aparte en Caldas. Bueno, a nos encanta. O formato festival tamén nos gusta, quero dicir, 45 minutos sacas todas as armas aí pesadas, está guai tamén. Non, para min é moito máis fácil
cantar un festival que cantar nunha sala. Nunha sala é como que acaba a canción, todo o mundo se cala, é como, ostras. Un festival faz así, xa está, todo o mundo fai así. Levas unha especie de, vas nun rail, pum, pum, pim, pam, conectas todas as canciones, non falas tanto, pa. Non tes que crear o ambiente, xa está creado. Tedes algún novo proxecto á vista? É o que dicía antes, estou aí, estou facendo cancións, levo ahora, por exemplo, como 2 semanas, noite e día, pum, xa aí cambiei o tono, a velocidade, as frases. Eu, en realidade, nunca plantexamos un proxecto de dicir, bueno, vamos ahora a gravar un disco, veña, vou a facer cancións. Eso nunca pasou. Eu sempre fago cancións, e hai un momento que dicen, Eladio, que? Habrá que hacer un disco. Entonces, vou ali ao ordenador e busco todas os embriones que teño, algunhas están acabadas, outras faltalles pouco, intento facer aí un concepto, escoller as que pegan máis, cousas esas. Supoño que pasará iso, non o sei. En 2026 non creo que saquemos ningún single ni nada novo. Mellor en octubre. Sí. Temos un extra do disco que sale ahora. Sairá en maio, un extra do disco. Exclusiva aquí. Perfecto. No, que non creo que non o podo dicir, pero bueno. Secreto confidencial. Non, que os que sacaremos en maio un extra que supoño que sí. Quen é? Que canción é? Non. Vale. Eso que supoño que é secreto. Cachis, no tenemos exclusiva. Tedes algunha sorpresa reservada para a xira de salas? Claro. É que a veces o de se ven alguén, por exemplo, como pasou no de Madrid, nunca se sabe. Nos enteramos, o mellor, 5 ou 6 días antes. Que, pode vir non sei que. Claro, tamén mola que non que salgan por sorpresa. Claro. Pero é sorpresa para nós tamén. Pode ser que pase. Non sei. Ahora vamos a tocar en sitios un pouco así, non sei, alonxados e todo. Na España profunda bastante. Entonces, que veñan invitados. Bueno, xa veremos. Eu digo que sí, porque así vendemos máis entradas. Pero non o sei, non teño idea. Tendo en conta que o vosso último disco saiu en vinilo, estades a favor ou en contra dos formatos físicos e sobre todo vinilo, porque dos formatos físicos en CD pois tamén tal, pero non se trata de se estamos a favor, é como que a cada momento sacamos o que había. Quer dicir, cando había casetes sacábamos casetes, logo, claro, CDs. Eu cheguei a sacar vinilos antes dos CDs. O sea, cando sacar un vinilo era como o normal, e sacar un CD era como, Cheguei a ese punto no ano 93, 94. Saquei un EP de 4 cancións en vinilo. E tamén sacábamos casetes. Logo empezou o do CD. Logo que nos houbo unha no territorio así máis rockero. Nunca sempre houbo vinilo. sí. Por exemplo, estou pensando en Boderes ou un grupo así, ¿no? Grupos de Vigo rockeros sacan vinilos e venden os vinilos que te cagan. Porque teñen ese público vinilero. Nos, a verdade que non temos un público tan así. O noso público é máis de feito, a min sígueme pedindo que saquen CD as cancións. Bueno, non teño vinilo, aquí. Ti tes vinilo. Eu xa me din conta no anterior, o último disco que fixemos, a Academia, era un CD libro que era xa que a xente o compraba, pero xa ninguén o escoitaba. Hai ese momento, creo que resistiu uns anos porque nos coches todavía quedaba o CD. En canto CD
desapareceu, pois se acabou. O sea, cando o reproductor dos coches desapareceu, aí rematou o asunto. Ahora mesmo é que a min me dan un CD, non un vinilo. Creo que moita xente compra o vinilo, pon ao chegar a casa ou pon o sábado pola mañá ou así, pero segue escoitando a música no móvil, co Bluetooth, no coche, xa está. Claro, eso sí. No que respecta a ti, sabemos que traballas como técnico de son na fábrica de chocolate. Hasta que punto afecta o feito de ver tantos grupos tocando a hora de tomar certas decisións co teu grupo, os seres queridos? Hasta o máximo punto. Quero dicir, afecta, claro. Vivo todo o día, por exemplo, na produción, cando produzco, mezclo discos, non podo concebir, sempre concibo como se estivera o grupo diante. Eso xa me din conta, hai anos que non son capaz. Agora escoito producións modernas e tal, de amigos meus que son maravillosas, pero sempre penso, non vexo o grupo diante tocando, vexo unha especie de que me encantan, pero malabarismos e cousas e tal, esa perfección, todo está perfectamente, todos os golpes colocados, todas as notas afinadas, todo iso. A min eso, claro, eso é que eso non me gusta escoitalo. Eu se un disco está perfectamente afinado, todo no seu sitio, pero non sinto que está tocado diante mía, están tocando o grupo, non é como que non me é estimulante. Necesito que haxa seres vivos aí e tal. Entonces, nese sentido, todo que os 4 últimos discos que os producín eu están producidos como se o grupo tocara en directo. Nunca penso en que sonen moi ben. Penso en que haxa un espazo que cando poñes os cascos ou cando escoitas no coche, sitúes, aquí está a batería, aquí está o baixo, ali está a voz, aquí hai unhas coristas. Incluso poden pasar cousas imposibles. En el sentido de que aparece unha orquesta, pero a orquesta podería estar aí detrás. Penso sempre. Eso é algo que se perdeu un pouco no espazo. Xa cando os grupos empezaron a gravar por pistas, se perdeu un pouco iso. Por isso tamén me gusta moito a música moi antigua, porque escoito que a música entra por todos os micrófonos e me sitúa nese sitio. Eso é o que marca. Me encanta facer, mezclar discos en directo, pensar neso. Se me dixeran, tes que producir e convertir... Eso xa non sei facelo. Non sei. Que opinión che merecen os novos artistas que están a revolucionar a industria de Galicia? Guai, me encantan todos. O sea, estou bastante contento con eles polo da fábrica. Se non o mellor, seguro que estaría en casa dicindo, non sei que, seguro. Non sei que é. Porque moitas veces amar e coñecer. Me pasou moitísimas veces. Pensar algo dun artista e dicir, tamén penso que algún pode pensar de mí, non? Dicir, ou está pasado, ou é que moitas cosas que miras na televisión ou tal, hasta que as ves en directo non as entendes. E incluso xenera manía, sabes? Empezas a dicir, que coñazo este tío, tal, tumba. Eso me pasaba con moitísimos artistas. Sempre penso, moita xente que veu a fábrica estaba cheo de presuicios e pensaba, sempre recordo, por exemplo, mira, que estivo aquí Toñito. pois eu, isto xa hai moitos anos, eu era moi novo e moi presuicioso. Era un talibán perdido. Entón, eu recordo que non me gustaban para nada Herederos da Cruz. Era como decir, isto... Eu pensaba o Palleiro Galáctico. Bueno, xa, sí, tal. Non me facían ni gracia. E musicalmente non me interesaban nada. Ata que un día fomos a tocar con eles, con Toni Lomba. Dixen, vamos a tocar. E dixen, bueno, vamos a tocar con eles. Que así a ver a xente e tal.
ese día, eu que tocaba naquel grupo en inglés macarrónico, me di conta de que eles eran un grupo real, e eu non. Sabes? E dicen, ostra, e realmente eles eran tal como eran, debaixo, en riba do escenario, eles estaban ofrecendo unha música que representaba moitísima xente e que estaba enchendo un espazo que estaba vacío, o sea, tiña moitísimo sentido de repente todo o que facían, e entendín todo. E xa me empezaron a gustar as cancións, a facerme gracia, a todo. Pero se non fora ali ese día a tocar con eles, probablemente seguiría hoxe pensando, bueno, sí, son simpáticos, era o que pensaba antes. Cando viu, por exemplo, sempre me acordo, Rosalén, tiña a imaxen de Rosalén, hostia, que me perdonen los dioses de la música. Eu pensaba que era unha especie de, bueno, era como un Melendi, un flamenqui. Ahora, que perdido estaba, ¿no? E chega Rosalén á fábrica, sube, pum, e a primeira canción que cantou xa quedei como, pero logo subiu con unha nena a cantar a canción esa que fai das fadas, e eu estaba ali chorando. Chorando, pero de emoción, pareceume increíble, Rosalén. É algo que eu, pola miña propia vontade, xamais escoitaría Rosalén en casa máis poría o seu CD. No coche, sin embargo, pois estaba ali. Eso pasoume con montóns de bandas coas que tiñan miles de presuicios e pensaba, esto non é meu rollo, nunca me vai a gustar, e de repente, porque estaba traballando e tiña que facelo, pois encantou. E iso é o máis bonito, que algo te rompa totalmente. Eso tamén pasou con o flamenco moitísimo. Eu tiña o flamenco a idea daquelo que cando éramos nenos, os da miña idade, escoitábamos, había unha sección, un programa que se chamaba Gente Joven. Gente joven, en antena todos os sábados. Había unha sección de flamenco, e nos os galegos decían, que é isto? Decían, que pasa aquí? Que música é esta? Era rarísimo. Non conectábamos para nada. Hasta que algunha vez, pois vin o flamenco diante. Entón, dixen, ostra, entón deixei de ver Gente Joven en antena todos os sábados e entonces empecé a ver, recordo a frase que dicía, el pañuelo en el río, empecé a ver a naturaleza, o cosmos empecé a ver, en vez de ver la superficie, ¿no? Eso, cando algo te rompe así, un xénero ou un grupo te rompe todos os gustos, eso é o máis bonito que hai. Imos chegando ao final da entrevista, pero sí que queremos facer dúas cousas máis. A primeira é unha ronda de preguntas que facemos as mesmas clavadas a todos os artistas e que son para contestar a maioría... Aí, rápido, sí. Rápido, breve. Sí, que me enrollo. No, tampouco. No. Sí, todos din o mismo, tal cual. Ben. Entón, o primeiro sería que definas o panorama da música en Galicia actual nunha frase, ou... Poderoso, eu diría que é poderoso. Perfecto. Hai power, sí. Actualmente os teus grupos en galego favoritos son? Ostra, é que logo me arrepinto sempre. Ostra, teño clarísimo... Joder. Son novos esos. Joder. Moi bo grupo. Gustoume moito... Aparte que teño un problema estos de memoria, non recordo se... Grande Amore, en directo me pare... Grande Amore, por exemplo, é un disco que eu nunca escoitaría Grande Amore no coche. Eu no coche non escoito nada que teña distorsión, nada que teña guitarras eléctricas, nada deso. Casi que non teña nin batería. Como vou a escoitar a Grande Amore? Pero Grande Amore en directo me parece unha pasada. Unha locura. Grande Amore, dende logo. Triángulo de Amor Bizarro, dende sempre, me gustaron moitísimo. E logo me faltan aí uns, joder, que ahora non me sabe o nome. É veciño meu, ademais. Bueno, foi. Bueno, logo se me acordo. Sí, nada. A terceira é unha recomendación musical máis emerxente ou menos conocida para escoitar. Para ahora mesmo, estou escoitando a esta chica que se chama La Aza,
que é super... podes googlear. Si, sabíme hoxe unha canción dela. L-A-A-Z. Ten unha canción que se chama Todos vamos a morir. Esa, por exemplo, ese é o meu rollo. Eso é facilísimo que me conquiste. A mí me empezas con unha canción así e xa me tes conquistado. Todos vamos a morir. Ninguna... ¿Cómo es? Ninguna chica joven te va a salvar. Eso me encanta todo. Esa chica foi vela e dicir, ostra... a recomendo absolutamente. Logo es que teño un problema que es que non ahora estou escoitando cousas moi raras, como te decía, non escoito música moderna quero dicir do século XX, moi pouca música escoito moitas cousas raras de feito estive escoitando mogollón barroco andino, cousas así. Entón escoito algo de folk inglés dos 60, Pentangle e cousas desas. Alan Steven, que eu escutaba moitísimo cando era neno, escutaba moitísimo folk, porque o primeiro que instrumento que no que daba a conocerse era gaiteiro. A parte era a explosión esa de a primeira explosión folk, Milladoiro, na Lúa, a primeira, a dos anos 80. As Gwenda, cando escoitábamos todo aquilo, eso quedoume aí sempre ese placer por escoitar corda, pulsada, bodrams e cousas desas, me encanta. O sonido antiguo, ese é como que me calma. Como te dicía, non me gusta escoitar en casa guitarras eléctricas, non escoito guitarras eléctricas en casa. Xa para rematar, bueno, aquí enlazamos os artistas uns con outros, entonces ti tes unha pregunta de Toñito. Ai, sí? Sí. Mima. E despois vas ter que deixar Eso vai ser para o seguinte, que eu creo que coñeces, pero se non, mo dis, pero en principio... Quen é o seguinte? Esa é a de... Esta de Toñito. Sí. A pregunta é, por que eres tan guapo? Teño que dicir, porque me parezco a ti. Xa yo dixen a moita xente, me ten pasado de noite estar por aí algún dicir, pero ti eres Toñito de Poi. Eso me ten pasado. Ele é máis famoso que a mí, moitísimo máis, entón supoño que é por iso, pero moitas veces me confunden. Somos máis ou menos da mesma edade, creo. Debe ser iso, que somos unha boa colleita dos 73. Homes fortes. Despois vas deixar outra para o seguinte invitado, que espero que sexa o seguinte invitado, pero xa o confirmaremos. Non o digas en alto polo micro, porfa, para non gravalo. Pero... Joder, que aparte con este esteño bastante... Pero o escribo aquí. Sí. Despois o guardamos, Veña, o sea, nós non o leamos ni nada, e despois queda para o... Esos ollos... Ala, aí queda. Perfecto. Xa estaría todo pola entrevista de hoxe. Moitísimas gracias por vir. Supoño que sempre digo o mesmo, por amor á música, ou non sei por amor a que, pero a mí me encanta, eu paso pipa. En serio, me gusta moito. Joder, que facedes moi ben. Eu tive tamén un programa de radio hai pouco. Bueno, creo que é unha actividade super bonita. E que, aparte, que está distraendo a xente moi guai. Nada, que os seguirei as vosas evolucións. Vale. Pois nada, moitísimas gracias a todos tamén que nos escoitan. Mellor será deixalo que